xa despois desta presentación un pouco máis vos podo dicir. Antes de nada quero felicitarvos a todos porque fixestedes moi ben e además sei que leastedes vos os poemas e me gustaron moito, así que felicidades a todos e tamén os pais que recitaron moi ben. Sí. Bueno, entonces, nada, convidaronme os vosos mestres para compartir un anaquiño con vos desta festa da poesía. Entonces, eu o que pensei foi tres pequenas actividades pensadas para que vos participedes, relacionadas, por suposto, coa poesía, vale? Entonces, bueno, queredes participar? Tedes ganas de traballar ou xa traballastedes moito? Sí. Bueno. Vale, moi ben. Bueno, pois a primeira delas vai ser un concurso de adiviñas, porque as adiviñas tamén son un tipo de poesía, unha poesía máis popular, ou máis do povo, máis de literatura oral, pero tamén son poesía. Entón, se vos parece, podemos facer un concurso, animádesvos? Sí, podemos facer dous grupos, por exemplo. A ver, de aquí para a esquerda un grupo e de aquí outro grupo. Vale? Sí, entón, tedes que estar moi atentos. Vai empezar, e vou a formular unha adiviña, e primeiro vai a intentar responderos deste grupo, que saiba a resposta ten que levantar a man, vale? Se non a acertan, pasamos ao segundo grupo, vale? E despois ao revés, empezamos polo segundo e do primeiro. Entendeche, de todos? Sí? Gustamos as adiviñas? Sí. Sí? Vale, pero hai que levantar, é moi importante de levantar a man, vale? Porque senón non nos vamos a entender. Empezamos, entón? Sí. Sí? A ver, esta. Ten dentes e non come. Ten cabeza e non é un home. Os profes non valen, pero ahora... A ver, vamos a empezar por aquí. A ver, un esqueleto. Un esqueleto. No, ten dentes o esqueleto. Sí. Cabeza non é home. No, a ver, vamos a rebotar o segundo grupo. Está relacionado con un froito, algo da horta. Vale, repito outra vez, por si acaso. A ver, ten dentes e non come, ten cabeza e non é home. A ver, aquí... A ver, esta non vale. A ver, que crees que é? Ese grupo respondiu? No. Sí, a ver, dio máis alto, diso vai moi ben. A ver, vamos con outra. Vamos a empezar agora por este equipo, que é o que te toca. Aínda que teño patas, non me podo mover. Levo as costas a comida e non a podo comer. A ver, atención. A ver, aquí. ¿Sabes o qué? No. A ver, pensamos outro do teu... A ver, a repetir, vamos lá arriba. Vale. A mesa. A mesa, sí señor. A ver, repito outra vez. Aínda que teño patas, non me podo mover. Levo as costas a comida e non a podo comer. Era a mesa, moi ben. 2 puntos para este grupo. A ver, vamos con este. Que cousa cousiña é que canto máis grande é, menos se ve. A escuridade, sí señor, moi ben. Vamos chegando en parte, a ver. Vamos para este equipo, non? A ver, na horta son criada, na horta fun nacida, e fago chorar a todos os que me miran partida. Toca aquí, toca aquí, toca aquí. A ver, ¿sabes lo que es? Sí. A ver, ¿qué? No.
as cartas e non sei ler. E aínda que as trago, non mancho o papel. Sí, tan fácil é. Todo moi ben. A ver, a seguinte. Miña nai é taquesa e meu pai é cantador. Teño branco o meu vestido e amarelo o corazón. A ver... Margarita, no. Estaba de vamos a empatar, eu creo, ¿eh? Oh, sí, sí. A ver, vamos con un este en castelán e tenes que estar moi atentos a como a digo, vale? Que ten aí unha trampilla. A ver, te la digo, te la vuelvo a repetir. Te la digo 20 veces y no la sabes decir. A ver, sí. Pero que listos son estos nenos, a ver. A tela, moi ben.